Estamos no ano 50 antes de Cristo. Toda Galia está ocupada polos romanos. Sí, mamá. Que? Toda a Galia está ocupada, non. Unha aldea poboada por irreductibles galos aínda segue resistindo. Mamá, abonda. Tan só é unha aldea. Pódese dicir todo. Sen unha aldea non é toda. Dimmi quando verrai. Dimmi quando l'anno, il giorno e l'ora in cui forse tu mi bacerai. A Operación Combate dos Xefes está en marcha. Perdón por interromper. Ando a procura do voso xefe. O noso xefe. Polo do combate. Sí, o combate dos xefes, claro. Non ci lasceremo mai.